Esta mañá inaugurábase no Museo de Artes do Gravado a exposición Nós somos elas como último acto do programa de celebración do 8M organizado polo Concello de Ribeira. Esta mostra componse de 24 fotografías procedentes do arquivo fotográfico Xosé Vidal do Museo do Mar de Laxe. Esta exposición procede da Deputación Provincial da Coruña e foi feita coa colaboración da Agrupación Cultural Alexandre Bóveda. Esta exposición consta de 24 fotografías pertencentes ao fondo do arquivo fotográfico Xosé Vidal, que forman parte da colección permanente do Museo do Mar de Laxe. Son fundamentalmente retratos femininos no ámbito privado e familiar que se asocian a 24 voces poéticas. Poemas moi significativos todos eles, que creo que se identifican moi ben con cada unha das imaxes, tamén por grandes mulleres que en moitos casos están moi vinculadas a este museo, como é Ana Romaní, como é Elena Villar Janeiro, como é Eva Veiga, que é unha absoluta fiel seguidora deste Museo do Gravado. Así que eu creo que hoxe as mulleres nos podemos ver representadas nestas fotos, en todo o que significa o traballo que se fai desde este museo, pois en poñer a cultura a disposición da xente. A mostra poderá visitarse ata o 13 de abril nunha das salas do Museo do Gravado, que tamén conta na actualidade cunha exposición de gravado arxentino e outra de linóleos de Picasso.